Sí, a ver, para min hai un escenario, sí, fundamental nas miñas novelas, bueno, non en todas, pero sí nalgúnas que é Ourense, que é a cidade, non? A ver, sí que é verdade que hai novelas nas que ten máis protagonismo, por decirlo de algún xeito, que noutras, non? Pero sí que é como bueno, digamos que é un contexto ou é un entorno social, xeográfico, humano, pois moi importante e que eu creo que non sei se acaba sendo protagonista, pero sí que realmente pois lle dá non sei, lle dá acaba creo moitas veces incluso por ser unha especie como de centro da narración de algún xeito, non? Contanse unhas vidas dos personaxes, unhas tramas, uns argumentos, unhas biografías que aparecen aí descritas, pero a cidade é como o corazón, non? Que fai latexar todo iso, non? Ourense para min, tanto, sí, Dime algo sucio, bueno, quizás xa nas primeiras novelas de Horacio do Pico, pero bueno, son de hai moitos anos, pero sí que en principio en Dime algo sucio, despois na última en O cervo da sombra, sí que a cidade ten un papel protagonista moi importante, non? Sobre todo porque está moi vencellada a memoria, non? É dicir, é unha cidade que é unha xeografía, pero é tamén un pasado, é un lugar onde os protagonistas pois sufriron ou viviron os seus primeiros conflictos, non? Onde tiveron as súas primeiras experiencias máis profundas. Entón as rúas, as prazas, os lugares, os barrios, pois teñen algo detrás, non? A parte da súa descripción física, pois hai unhas emocións aí profundas, non? Ourense é unha cidade que, bueno, non é que sexa nin mellor nin peor que outras, pero sí que ten unha tradición literaria importante a que, como autor, pois eu, en algún momento determinado, pois me subín a ese carro, non? Recollendo, pois, o que xa escribiran antes outros escritores, como, bueno, sempre se cita Blanco Amor, non? Como o que realmente fixo a cartografía principal da cidade nas Morga, non? Pero sí que as rúas, os barrios, pois fan que cando escribe sobre a cidade, pois hai unha profundidade que ten que ver tamén coa tradición que arrastra ese espazo, non? Am, no meu caso, se tivese que empezar dicindo se a cidade é escenario ou é protagonista ou é personaxe, agora sí, agora xa o teño claro, porque xa teño toda a experiencia destes anos e aínda que eu empezara de maneira inconsciente con isto, refírome a toma da decisión de se a cidade era simplemente fondo ou tiña algo máis que dicir. Agora sí, claro, logo de todos estes anos, pois xa sei, máis que nada, sobre todo polo retorno que che dá a xente, que eses espazos, no meu caso, a localización en Vigo, converte a Vigo en protagonista tamén. Como di Diego, igual máis en determinadas novelas que en outras. Non é o mesmo, por exemplo, a presenza que ten a cidade en Os fillos do mar ou en Os fillos do lume, onde ata certo punto, pois eu creo que en realidade as novelas son excusas para contar a historia da cidade ou a presenza da cidade ou logo, pois, por exemplo, en Un lume azul, pois igual non hai eso, non hai esa mesma intención, pero sí que son consciente de que eh, hai un protagonismo e creo que por dous motivos, no meu caso. Primeiro, porque, bueno, eu son moi consciente das miñas limitacións como autor, de ata onde podo chegar co que conto, e sei que un dos elementos que ten que haber sempre no que propós é verdade. O que vas contar sendo unha ficción ten que ter todo o músculo de verdade que ti poidas poñer enriba da mesa. A hora de escoller onde colocar esas historias, prefiro ambientalas en lugares que coñezo. E que coñezo no sentido de que non só coñezo a súa historia, sei de onde veñen, sei cal é o seu momento presente, sino que sei como cheiran, sei que luz teñen en calquera momento do día, podo describir cal é
o, o aroma ou a peste que ten esta avenida ou este canellón. E iso, claro, o teño en Vigo porque, aínda que agora non viva ali, pois é a cidade, é a miña cidade e a que levo pegada aos pés. Así que para min é un primeiro motor de verdade. E logo, porque como coñezo a cidade, e como dicía Diego, é unha cuestión de memoria tamén, claro. Eu son moi consciente de cal é a memoria da cidade, cales son as partes que igual non están tan tratadas como eu considero que, ou como me dá a sensación de que deberían. Por exemplo, antes falaba de Os Fillos do Lume. Todos temos unha versión agora moi idealizada de como é a Reconquista de Vigo, que se está convertendo nunha das festas de máis sona da cidade. Pero eu sei que a Reconquista é moito máis que aquilo que hoxe se festexa e que nas marxes desa idea da memoria que temos hoxe hai outras historias que son incluso moito máis importantes para comprender como é a cidade hoxe. Así que o que me interesaba a min, pois, por exemplo, en Os Fillos do Lume, poñer en valor, poñer en riba da mesa esas outras historias que o mellor non son tan coñecidas, pero que sí son fundamentais para coñecer a cidade. Así que, no meu caso, eu escribo sobre Vigo ou ambiento as miñas historias en Vigo porque é o lugar do que veño, porque é o espazo que eu coñezo ben. Si en vez de ser de Vigo fose de Chandrexa de Queixa, pois probablemente ambientaría as miñas historias ali, igual que, non sei, outros autores ambientan en Ourense, en Los Ángeles, en Nova York ou en París. É o lugar que coñezo e que sei como respira. Eu creo que no caso de Vigo, sobre a cuestión de, primeiro, como se aborda a cuestión da presenza da cidade ou do espazo desde a historia e na literatura, no caso de Vigo en particular creo que se está dando unha situación que a min, sinceramente, me parece bueno, a verdade é que fascinante. Creo que está pasando algo moi bonito. Por unha banda, hai que ter claro que vimos dun prexuízo anterior moi marcado que é, pois, precisamente ese, o de que Vigo non ten historia, é unha cidade case exclusivamente industrial, parece que naceu dun goteo de óxido dun estaleiro e empezou a converterse nunha cidade, e que todo era industria e pouco máis. Está moi ben todo ese discurso, ademais, de o Vigo portuario, o Vigo proletario, pero ese reduccionismo tamén é moi contraproducente, porque acaba xerando ese prexuízo de que é unha cidade fea, sen historia, sen algo do que probablemente sexa xa responsable incluso o propio Murguía, que foi quen dixo por primeira vez aquilo de que Vigo era para pasar por alto porque era unha cidade sen valor, nin para o historiador, nin para o anticuario. Eu creo que eso callou moito ese discurso de que, bueno, aquí vimos a traballar e os fins de semana, pois, imos a outra cousa. Sobre todo neses anos 50, 60 e 70. Pero aí hai unha cuestión xeracional que é a que a min sí que me ten entusiasmado, porque eu son do ano 75. Pertenzo a unha xeración, crecín en Canido, nun dos barrios na periferia de Vigo, onde na escola os meus compañeiros, cando chegaba a fin de semana, desaparecían. Todos marchaban á aldea. Esa era a maneira que tiña de dicilo. A fin de semana estamos na aldea. Eu, de feito, cheguei a pensar, debe ser unha aldea grandísima, porque marchan todos. Era porque eran os fillos desta xeración que chegou a traballar nos estaleiros, na Citroën, en Pescanova, pero claro, viñan porque sí é certo que Vigo se converteu nunha oportunidade de emprego grandísima, brutal, e trouxo xente de toda Galicia, pero a xente que estaba vivindo de luns a venres e as fins de semana volvía aos seus lugares de orixe. Esta xeración, creo que o cambio que se produce é que crecen
e xa se instalan, crecen en Vigo e acaban instalándose tamén na cidade. Entón, de súpeto, estes fillos daqueles emigrantes internos que eran levados polos seus pais á aldea, de repente xa se senten parte da cidade. E chega un momento no que eles mesmos dan a volta sobre si mesmos e en vez de ollar a esas outras procedencias, ollan a cidade e a recoñecen como súa. E entón, completamente liberados dese prexuizo, empezan a ver que, bueno, aquí igual sí que pasan cousas, igual sí que hai unha historia, igual sí que... E aí se produce un diálogo entre esa inquietude e, bueno, supoño que aí sí que aparecemos tamén nós, con ese outro discurso literario onde falamos da cidade. Aí hai un encontro que me parece moi interesante porque de repente sí que hai un interese que se ve cuberto pola que é a nosa oferta tamén, que, como dicía antes, pois no meu caso, claro, estou contando o que sei, o que coñezo, e o que sei, ademais, certamente que é así, que é a nosa historia, que é a nosa memoria, que é o noso espazo. Entón, creo que sí que hai un momento no que todos coincidimos como autores, pero tamén como lectores, e eu aí estou nas dúas posicións, no que sí que estamos nese mesmo punto de demanda e de oferta, non? Antes pensábamos, pois, por exemplo, nos traballos de domingo. Eu viña feito eu que sei, pois, por exemplo, a ler a Mendoza, e eu teño unha relación moi estreita con Barcelona e recoñecía moitos espazos nos textos de Eduardo Mendoza que xa empezaba a sentir como meus, pero cando de repente chegou, por exemplo, Domingo Villar, e non quero dicir con isto que non houbese antes unha tradición literaria ou que Vigo non aparecese en obra literaria. O que pasa que ao que vou é que igual esa percepción previa de Vigo sí que estaba aínda condicionada nunhas marxes moi concretas. De repente chega Domingo e nos presenta Vigo da mesma maneira que pode estar Barcelona plasmada de moitas maneiras posibles na obra de Eduardo Mendoza, ou antes falaba de Los Ángeles, pois de repente, igual que Harry el Sucio se move por Los Ángeles, pois de repente ti podes ir seguindo a Leo Caldas por un Vigo que recoñeces. Así que, tanto como autor como lector, de repente a cidade, o espazo, convertese nun punto de encontro. E creo que eso sí que ten que ver cun momento xeracional moi concreto. Sí, a ver, eu non sei si falando das miñas novelas se poden modificar ou non así o imaginario, non, cultural da cidade, non? Non sei se dentro dunhos anos, cando se lea, se poderá interpretar algo por aí, non? Pero eu sí que podo falar máis de como autores anteriores que ambientaron as súas historias en Ourense modificaron ese imaginario da cidade para min. É dicir, cando eu lín por primeira vez antes falaba de Blanco Amor, ou cando lín por primeira vez, non sei, pois a Méndez Ferrín, por exemplo, non? Méndez Ferrín ten un relato, creo que no Crepúsculo das Formigas, que se titula O Suso, na que fala un personaxe que vai percorrendo a ribeira do Arbaña, non? Entre a néboa, non? Cun desenlace así moi fatal. Esa historia, pois eu lembro, non sei, supoño que lín todo iso na adolescencia, lín a Ferrín, lín a Blanco Amor, a Bieito Iglesias, é dicir, autores que utilizaran xa a cidade como escenario, non, das súas historias, e a min eso influiume dunha maneira moi forte, é dicir, Blanco Amor, por exemplo, para min cambiou totalmente a visión que eu tiña, por exemplo, pois sobre a zona bella da cidade, non? Eu vivía no barrio de San Francisco, despois viví máis tarde no Couto, e eu atravesaba a Catedral, a Praza Maior, é dicir, todos os días para ir ao colexio. E claro, nesas rúas, neses ambientes, Blanco Amor escribira unha traxedia, o sea, a historia de tres perdidos que a partir dunha gran borracheira pois acaban fatal, dicir, acaba con desenlace terrible, non, a novela.
É dicir, para min eso, como neno, como adolescente, deu un pouco a posibilidade de pensar que esas rúas eran rúas literarias, é dicir, que había algo máis alá dun espacio físico, que era un espacio onde se podía imaginar, onde se podía crear. Non? Eu tiño, dentro da miña inocencia, a visión de que a literatura era algo que sempre acontecía en lugares exóticos ou en lugares afastados. Non? De repente, había uns autores que escribían sobre as rúas que eu pisaba todos os días. Non? Entón, eso para min cambiou decisivamente a miña relación coa cidade. Non? E anos despois, cando máis ou menos pensei que eu podía converterme en escritor, pois atrevínme a escribir tamén un pouco sobre esas rúas. Non? Por iso podo máis falar sobre o que lín e como a través desas lecturas para min a cidade cambiou, e apes cambiou máis para sempre, porque xa non volvín ter a mesma relación coa cidade, porque realmente podía ser un espazo mítico. Non? É dicir, eu penso a veces en certos lugares da cidade a través deses autores. Non? Entón, non sei se unha novela miña como O Cervo e a Sombra, por exemplo, pois pode un pouco, pois, se poderá no futuro alterar un pouco a memoria sentimental da cidade das persoas que vayan que lean esa historia no futuro. Non? Aínda que, bueno, eu sospeito que sí que hai algo aí no fondo cando se escribe que un pouco ten que ver co que decía Pedro antes, de que non sei se por casual que os dous falamos, Pedro fala de Vigo, falo de Ourense, non en todas as nosas novelas, pero sempre están aí presentes, pero non sei se ten algo que ver iso con que non vivamos ali todos os días, é dicir, igual como que un toma un pouco distancia para poder interpretar eses escenarios que son da infancia, da adolescencia. A veces teño un pouco a sensación de que a medida que pasa o tempo son un señor maior que está sempre falando da infancia nos libros, ainda que despois realmente contas outro tipo de historias, non? Pero eu dende miro sempre Ourense, dende un rapaz que con 11 12 anos vai por ali camiñando e vai vendo todo por primeira vez, ou lle van explicando. Eu lembro cando meu pai me explicaba pois quen era tal persoa que lle dedicara unha rúa, é dicir, toda esa memoria sentimental coa que te cargaches de neno ou de adolescente, para min segue estando aí nos libros, aínda que despois fales de crimes, de marginalidade, do que sexa, non? Pero realmente aí está a mirada do neno, non? Que dentro duns anos outro neno poderá ler algunha novela miña e a partir de aí volver outra vez a facer todo este proceso que eu fixen, pois sería maravilloso. E eu creo que a literatura consiste precisamente niso, non? No que os que veñen detrás pois incorporen a esa mirada que tú ao mesmo tempo lle roubaches aos anteriores. No meu caso, a ver, claro, eu son consciente, a estas alturas, pois, home, eso, non me gusta moito ser o centro, pero tampouco sería estúpido, sería hipócrita negar que son consciente de que non sei se é un lector ou son milleiros de lectores, pero sí que hai alguén ao outro lado, con quen, ademais, temos a sorte de poder establecer un diálogo, porque precisamente agora agora o difícil prácticamente é que non exista o diálogo, a non ser que ti non queiras de ninguna maneira dialogar con ese lector. No meu caso, sí que son consciente de que existe e é un diálogo ao que lle estou moi agradecido e ao que lle debo moito, porque no meu caso sí que resultou moi enriquecedor. Antes, por exemplo, bueno, igual non é o exemplo máis literario, pero sí que era o máis tangible. Antes falaba deses paseos que organizaba pola cidade ou que, bueno, eu é que nin sequera os organizaba, eu simplemente propuña. Eu dicía, tal día, tal hora vou estar na Porta do Sol, se alguén quere vir dar un paseo conmigo, e de repente había, claro, logo tiven que poñer un pouco de xeito, porque de repente ali había ciento e la madre. Pero neses paseos eu sempre dicía o mesmo, eu vou contar o que sei, pero se en algún momento digo algo que non é correcto, ou vos sabedes de outra historia que irades compartir con nós, pois adiante, que todo o mundo se sinta moi libre de falar. Non imaginades a cantidade de historias que recollín, de aprendizaxe, de enriquecemento que me supuxo a min. Coas novelas o mesmo. Eu, por exemplo, antes dicías o de se eu... se hai alguén
que teña curiosidade por saber como é ese espazo no que utilizo, que emprego para ambientar unha execución, por exemplo. Pois, como son consciente de que cando escribín Os Fillos do Mar, claro, era a primeira novela, non sabes se vai haber outra, así que o queres contar todo, e o soltas todo e o metes todo. Pero logo diso aprendes, e sabes que efectivamente sí que se establece esa conversa. Eu, por exemplo, nunha novela como Un lume azul, onde o que me interesaba máis era o que pasaba de portas para dentro que non empregar tanto as localizacións, aínda así, pois, por exemplo, cando escribo o capítulo ese famoso do porco que devora vivo a un personaxe, onde o coloco? Nas galerías de Cabo Silleiro, porque sei que ese lugar ten un interese histórico que agora parece que o van recuperar, pero naquel momento aquelo estaba caendo a cachos e calquera momento eso podía virse abaixo e desaparecer para sempre. Por que o ambiento aí? Porque sei que vai xerar un movimento, que vai xerar unha resposta e que esa resposta e ese movimento igual acaban actuando en defensa dese espazo, como finalmente pasou. Agora, si son consciente de que existe eso que é bo para todas as partes, pero ata aí, sabendo que existe ese diálogo e que temos a sorte, ademais, de que exista ese diálogo, porque eu tamén coñezo o caso de moita xente que, bueno, escribir moitas veces é como lanzar unha botella ao mar e a ver se lle chega a alguén. Neste caso, pois, temos a sorte de que sabes que vai haber un diálogo, pero o que creo que non debe ser, ou, bueno, polo menos no meu caso, é que esa certeza condicione a túa creatividade. O que non pode ser... eu escribo non para aproveitarme dese espazo común que sei que imos ter, sino en todo caso, pois, por exemplo, no caso de Ninguén contará a verdade, escribo porque hai algo que me preocupa e que non entendo. E en todo caso, a maneira de valerme dese diálogo intento que sexa o máis lícita e honesta posible. A min preocúpame isto, non o entendo, o poño en riba da mesa. A ver se entre todos conseguimos dilucidar algo, se eu acabo aprendendo algo. Pero o que xa non me parecería tan lícito é aproveitarte da fórmula, porque, bueno, a min non me parece, pola miña maneira de facer, non me parece honesto. É así ou non é así? Sí, no, estou de acordo precisamente era co que decías ao final de que non escribes condicionado, non? Non. Por o que podan pensar ou demandar de ti os lectores. Outra cousa é, claro, que podas ter, como temos todos, máis ou menos unha idea, bueno, de onde pode un pois, tocar certas teclas, non? Que podan ter máis ou menos éxito ou que podes pensar que a xente pode responder ou que poden ter interese polo que escribes, non? Pero eu non teño un plan previo, decir, pensando, bueno, o lector, a lectora pode gustar isto, ou a partir do que me van dicindo os lectores eu modificar o meu xeito de escribir, non? A verdade é que non penso absolutamente en ningún lector cando escribo, o sea, un bastante ten con pensar coas súas propias cousas, coa súa memoria, coas súas obsesións, e ponelas aí en riba do papel, non? O que pasa é que sí que é certo, claro, que a través dos anos, o sea, ao longo dos anos, si vas pois, tendo un número de máis ou menos elevado ou non de fieis, non? Que coñecen o teu mundo, cos que conectas, cos que sabes que hai, que ás veces incluso escribas o que escribas sempre van estar de algún xeito aí, porque, bueno, porque sabes que compartes algo, non? E outros, se tes sorte, pues, que se incorporan, e incluso, supoño, habrá algúns tamén que te deixen polo camiño, pero que Sí. dirán, bueno, este segue outra vez coas mesmas ou deixo de interesarme, non? Pero eu sempre teño a sensación de cando teño algunha vez encontros cos lectores, non? E agora que non fixen tantos paseos literarios, por exemplo, como Pedro, non? Que ademais ten un coñecemento profundo da memoria de Vigo, ademais que eu respecto a ese non teño, non? É dicir, eu falo bastante dunha maneira bastante máis superficial da cidade, non? Pero eu sí que teño un pouco a sensación de que cando teño reunións cos lectores, clubs de lectura, algún paseo literario que fixemos por aí, algunha presentación, que son sempre eu que me aproveito
do que din eles e da memoria deles da cidade. É dicir, eu se presento o Cervo e a Sombra nun club de lectura en Ourense, pois sei que a xente que vai vir ben cargada cunha memoria, cunhas experiencias sobre a cidade que eu despois incorporo mentalmente, non digo igual tomando notas ali no momento, pero eu sei que todo iso vai aparecer, de algún xeito aparecerá en novelas superiores, non? Entón, sempre teño a sensación de ser eu o agradecido, é dicir, eles pensan que teñen que agradecerme a min cousas, pero creo que é ao revés. É dicir, tías alguén que... Eu creo que así en xeral, ás veces hai, non sei se pasa a ti, Pedro, hai como entendo que ás veces se ve o escritor como alguén, ás veces, que ten aí unha sensibilidade, unha sabedoría especial sobre algo, que entendo que sí, pero realmente o que tes é unha fragilidade absoluta, é dicir, o que faz é escribir algo para que a xente che diga, pois está ben, ou, bueno, sí, está ben escrito, eso que aceptámosche como cidadán de Ourense, o cidadán de Vigo, ainda que leves anos vivindo fora, é dicir, igual algo deso está aí, non? Entón, o único que sinto normalmente é agradecemento de decir, bueno, estás a través dos libros conectando con esa memoria, con esa sensibilidade da cidade, non? Pero non penso previamente nos lectores, non? É algo que non... supoño que se fase igual outro tipo de literatura igual pois máis... É dicir, non sei, se por exemplo és un escritor de novela policial que creates un personaxe, un detective, un policía, non, levas escritas 7, 8 novelas da saga, non? Pois igual estás pensando, bueno, pois sí, pois teño que levar o personaxe, é dicir, tes como unha idea igual máis concreta dese lector que te está seguindo e todo ese tal. Eu, no meu caso, non teño unha idea establecida de que o que eu estou escribindo teña alguén que está seguindo aí detrás, non? Sei que hai alguén que lee, pero que ten que aceptar o que eu faga sí ou sí, non? Que non hai... Non penso que me estean demandando algo, non? E se están demandando algo concreto, pois eu entendo que a través dese diálogo así un pouco misterioso que é a literatura, pois acabo dándollo, non? Pero máis pensando en min que pensando no que eles me poidan pedir, non? Sí, falase moito diso, é dicir, hai algo que creo que é bastante evidente, non? Que se fala hoxe en día do xénero negro como o xénero que mellor explica a sociedade en crise na que vivimos, sociedades violentas, corruptas, nas que non sabemos ben, nas que non sabemos moitas veces localizar ben onde están eses poderes ocultos que nos dominan máis alá da política, non? Que teñen que ver coa economía, con este mundo global en crise, con violencias de todo tipo. Bueno, o xénero negro sempre se ocupou un pouco diso, non? E supoño que ás veces moitos escritores ou escritoras, sen ser escritores de xénero negro, ás veces acaban un pouco meténdose no xénero, a veces directa ou indirectamente, porque se quere ser un pouco realista ou facer unha descripción do mundo que ten ao seu terredor, pois evidentemente todos eses ingredientes clásicos do xénero aparecen, non? Outra cousa é que ti sexas un escritor que previamente queres escribir xénero negro ou realmente te queres inscribir dentro do xénero, eso son xa cousas diferentes, non? E si que é verdade que nos últimos anos a etiqueta negro, como que a etiqueta da novela negra como que colonizou de repente case todo o universo literario, é dicir, todo o mundo parece ahora que escribe novela negra e igual o que está facendo é escribir unha novela na que aparece un morto, na que aparece un crime, na que aparece igual algunha situación de violencia social, non? Pero a novela negra é outra cousa, non? Pero sí que creo que é un xénero que históricamente sempre explicou moi ben a sociedade. Non o único xénero, é dicir, tampouco vamos a pensar que só a novela negra é a que fala dos ángulos escuros da sociedade, da violencia e das contradicións do sistema, non? Hai podelo facer tranquilamente sen ser un escritor de xénero negro, non? Evidentemente non vimos os escritores deste tipo de novelas a salvar o mundo, nin a sinalar aquí están os males da sociedade, non? Pero é o material no que realmente traballas, non? Entón sí que creo que a través de algúns novelistas deste xénero, pois podemos ler a sociedade do seu tempo, non? Antes falábamos de Montalbán, bueno, pois para entender moitas das chaves da transición, pois ler a Montalbán e a Carballo, pois, por exemplo, é fundamental, non?
ler a Itzó, por exemplo, en Francia, pois, para entender o ascenso da ultradereita en Francia nos anos 90, pois, é tamén moi importante, é dicir, eso dentro da novela negra ven de serie, non? Que estás interpretando a realidade que vives, non? Pero, bueno, non é o único xénero que se encarga de facelo, non? Sí que creo que se non hai esa se un non se mergulla nesa realidade violenta, sí que non hai novela negra, hai outra cousa, non? Eu síntome moi afortunado, porque cando saen este tipo de cuestións, síntome afortunado de traballar nun espazo literario no que exista Diego Ameixeiras e onde o poida contar como amigo, ademais, porque sei que cando me vexa nestes marróns, sempre podo recurrir ao que el sabe. Que eu non podo responder de outra maneira, porque agora dicías, por exemplo, que hai cuestións que a novela negra trae de serie. Ti podes, entendo, que si desde o principio te postulas ou te sintes como autor de novela negra, entendo que hai unha serie de cuestións ou de formas que xa as traes de serie. A min pásame xustamente todo o contrario. De feito, algunha vez pensando sobre estas cuestións, acordeime dese personaxe que hai en ese gran tratado filosófico que é Amanece que nos poco, lembrades o escritor que está frustradísimo porque tiña unha gran obra e cando remata resulta que acaba de facer, non sei, A luz de inverno ou algo así, non? Está escribindo e me ha salido Follner. E lle contestan eso de, hombre, por Dios, pero ¿cómo escribes a Follner? Si es verdadera devoción lo que neste pueblo hai por Follner. Pois eu síntome un pouco así. Non, as miñas novelas igual son moi violentas. E non só Ninguén contará a verdade, Un lume azul, Sen piedade, que en principio casi nacera como un encargo, que era, en teoría iba a ser unha novela para rapaces, unha novela violentísima. Os fillos do lume, que tiña vocación de novela histórica, ten escenas moi violentas, pero por que me saen esas escenas? Pois porque a realidade é así. O que conto en Ninguén contará a verdade non é que eu queira ser violento, é que ese espazo, un espazo no que estamos falando de que o mellor ti mañá vas necesitar ter unha sanidade pública que te atenda en condicións e o mellor cando chegues ao hospital non a atopas e acabas morrendo, que hai máis violento que eso? Si eu escribo escenas violentas é porque a realidade está sendo moi violenta. Antes preguntabas por Un lume azul. É que o tema que trata Un lume azul, por que escribía esas escenas tan... os dous vellos na bañeira, o home crucificado no sótano da súa casa, o tipo que devora un cerdo vivo... todo eso é pura pirotecnia, pero porque o que vou contar despois, que sí que é real, que son todos casos reais, son brutalmente violentos. Así que eu non sei, se logo ten ese tinte de negro, de acordo, pero non é algo, non é unha decisión que poda tomar conscientemente, bueno, nin a priori, nin conscientemente, nin nada, é simplemente o que nese momento che sai. Se logo resulta que ten algún tinte negro, pois casi pido perdón, porque, como todo o mundo sabe, é verdadeira devoción o que hai neste país pola novela negra agora. Así que non... as miñas disculpas, Diego. Eu aí, sobre si todo o que está sucedendo, pois, desde o audiovisual a distintas disciplinas, si é máis oportunidade ou risco, a ver, a que xa temos dito algunhas veces,
dicíamos antes, todas as modas levan ese risco de convertirse nunha burbulla que se sinfla moito e sin moito control pode acabar estoupando e levando a xente por diante se o apostaron todo a esa moda burbulla e logo desaparecer. Agora, neste caso en particular, home, como non é algo tampouco que poda crecer tan rápido realmente, porque, pois, por exemplo, o audiovisual ten os seus ritmos, depende de moita máis xente, é imposible que de repente todo o mundo se sume ao carro e estoupe de non estar preparado. Eu vexo máis como unha oportunidade e como algo moi enriquecedor que como un risco, porque creo que se seguimos estando nese escaparate, se se nos segue vendo desa maneira, creo que dame a sensación de que a un bo ritmo de traballo enseguida se verá que aquí hai espazo para moito máis. Que hai un certo risco de que quedemos encasillados, bueno, pois salvando a distancia, é un pouco como cando hai agora 20 anos un tal Stieg Larsson empezou a encher Suecia de cadáveres e agora de repente parece que todo o que veña do norte sexa frío e novela negra ou esta cousa en xeral negra, non? Creo que nunca a neve foi tan negra como nestes últimos anos. Pero aínda así, nese caso, bendito risco tamén, non? Pero non sei, eu aí teño unha visión un pouco máis optimista. Creo que é máis unha boa oportunidade, se se fan ben as cousas, se se xestionan ben as cousas, de que pouco a pouco se vexa que efectivamente aquí hai espazo para moitas máis historias. Tamén porque eu son un pouco temerario nese sentido e, como dicíamos antes, eu tampouco me planteo escribir condicionado por unha determinada demanda ou unha sensación do que se espera do teu traballo ou eu escribo sobre o que me preocupa nese momento e creo que se se pode crear en esas outras disciplinas sen esa presión, creo que enseguida se verá que aquí hai espazo para moito máis. Sí, eu normalmente, a ver, eu sinto-me bastante lonxe desa visión estereotipada, non, que a veces se ten dende fora de Galicia, non? E que na literatura e no cine, bueno, ainda seguen quedando restos, non, de todo iso. Creo que sí que foi algo que foi cambiando, non, nos últimos tempos, non? Pero claro, se vexe non sei, unha novela ou unha serie ou algo que se describe como, bueno, isto é un acercamiento a la Galicia mágica, entre a nieve e tal, saio correndo, normalmente, porque vexo que aí vai haber sempre esa ollada tópica e interesada que eu estou moi lonxe deso. Non digo xa só como escritor, sino como espectador ou como lector e todo iso. Máis alá de que iso poida ter valor literario ou cinematográfico ou audiovisual o que sexa, porque evidentemente fanse boas cousas dende esa ollada, non? Pero eu normalmente sempre eu estou lonxe diso, non? E ás veces non creo só que sexa esa culpa dunha ollada dende o exterior, é dicir, a veces dende dentro tamén fomentamos iso, tamén nos aparecemos como rendidos un pouco a iso, non? Como parece que só temos valor se dende fora pois nos dan a palmadiña no lombo para dicir, bueno, moi ben, Galicia é un escenario axeitado para esta serie, para esta película ou para estas novelas, e dicir, bueno, creo que podes escribir ou dirixir dende aquí unha película ou unha serie sin que dende fora che impoña unha ollada, non? E creo que no cine especialmente creo que eso se empezou a modificar nos últimos tempos. Non sei se un pouco tamén porque a sensibilidade dende fora tamén é outra, de dicir, que haxa películas nos cines que se estrean en galego, en euskera, en catalán, despois de moitos anos nos que se nos decía es que a película en galego e tal, que non vai chegar a todos os públicos. Bueno, estamos vendo que non só se chega a todos os públicos, sino que hai premios en festivais e demais. É dicir, eso creo que sí que se modificou un pouco nos últimos tempos, non? Entón, eso quere dicir que, bueno, que detrás deses estereotipos o que hai olladas a veces un pouco supremacistas tamén, onde algúns que a ti te corresponde ser un escenario, nós aquí no centro do sistema xa nos encargamos de crear as historias e
de cortar todo o bacallao, non? De algún xeito, non? Entón, bueno, creo que igual algo de risco diso sigue habendo. É dicir, eu creo que sí que, de certo xeito, de fora, cando ti escribes, por exemplo, unha novela negra en Galicia, digamos, si, dende o punto de vista máis comercial, sempre está pedindo que utilices certo tipo de lugares comuns, de escenarios, porque se non utilizas eso, de repente non eres do gusto, non? Do que igual poden estar esperando lectores de fora, non? Bueno, creo que eso xa se foi modificando bastante, pero algo sigue quedando aí, non? Sí, Entón, o risco sempre é que bueno, que si ti entras neso, pois esteas un pouco alimentando ese tópico ou esa roda, non? Así como de, bueno, este é o que lle corresponde a este territorio exótico, non? Pois aportarnos estes personaxes do rural profundo, non? Que están dominados por unhas forzas atávicas, non? E parece que nese lugar non hai cidades, non é que non haxa cidades, non hai personaxes igual que non arrastren grandes tramas do pasado, non? Igual hai outro tipo de historias, bueno, eu creo que eso ten que ver tamén un pouco, no fondo tamén como nos miramos a nós mesmos, non? Eu creo que nos últimos anos sí que un pouco de, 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 de resistencia a iso houbo, non só unha resistencia, digamos así, abstracta, sino unha resistencia real de decir, bueno, vamos a crear outro tipo de películas ou de series ou de novelas que non só estean reflectindo ese xeito do que nos queren ver dende fora, non?